verdad que o esforzo que fixen e dedicarlle parte da miña vida, a maior parte da miña vida, a esta actividade que xa estaba ben, non? Nunca me imaginei que os iba a estar aquí pedíndovos o apoio para unha organización política. Dado que como está a situación agora mesmo, eu penso que é imprescindible o concurso de todo o mundo que poda aportar algo ou que crea que poda aportar algo para ver se podemos salir desta situación. Eu decidíme apoiar esta organización política Compromiso por Galicia por tres motivos fundamentais. O primeiro é que coincide plenamente co que é a miña ideoloxía, as miñas ideas. En primeiro lugar, o que predica, o que postula o Compromiso por Galicia é unha regeneración política. Unha das maiores preocupacións que ten a xente hoxe en día é, de alguma forma, a desfeita que hai entre os políticos e o desprestixio que hai entre os políticos. Eu pareceme que é un momento de decir basta e aquí poñer unhas reglas e unhas normas para que a xente que se dedica á política non só sea honrada, senón que aparte o parezca. E ao mesmo tempo, por lei se delimiten unha serie de cuestións que están na mente de todos. Que ningún imputado teña ningún cargo público, que non se poda presentar ninguna elección, que os cargos sean limitados no tempo, que poda haber listas abertas, etc. etc. Eu coincido plenamente niso. Coincido plenamente que Galicia necesita máis autonomía para desarrollarse. Coincido plenamente tamén en que é imprescindible salvar os servicios públicos para que isto poda ser un país onde haxa un certo benestar e podemos desarrollarnos. Por iso estou defendendo aquí Compromiso por Galicia, que esperemos ter representación parlamentaria e que este proxecto siga adiante. A situación xeral non fai falta que la diga porque conocémola toda. Aquí houve, por parte dos bancos, unha desfeita, un crack, no cal eles, ca súa desastrosa xestión, chegaron a ter unhas deudas moi grandes, enormes, que antes de quebrar vai ao Estado e bota man deles. En primeiro lugar, isto fan cos bancos, pero non fan con ninguna empresa. Cando unha empresa está nun problema, elas ten que buscar as salidas e resolver os seus problemas. No caso dos bancos, non. E a mí me parece que iso é injusto. Se os bancos, cando ganaron cartos ás puertas, non repartiron con nós, por que nós vamos agora ter que botar man deles para defendelos? Bueno, pois, como consecuencia disso, sabedes o que hai. Mas paro, a xente aquí sigue marchando moito peor que hai nos peores tempos do franquismo e o empobrecemento da xente é palpable e cada vez vai a máis. Nós, aquí en Mazaricos, esta situación padecémola tanto ou máis que en calquer outro sitio. Pero resulta que agora nos enteramos aquí en Mazaricos que houve unha época de bonanza, que houve unha época na cal a economía iba ben. Sin embargo, aquí neste concello, nesa época de bonanza e cando as cousas iban ben, perdemos o 30% da poboación, que nunca había pasado. Nós, nos mellores tempos, perdemos o 30% da poboación. Entón a cuestión é, que vai a ser daqui en diante cando as cousas van mal? Parécenos que a cuestión estáse poñendo moi fea. E no que aquí a nos afecta, hai dous aspectos que son importantes na nosa economía, son a cantidad de eólicos que temos aquí en todo o concello, que resulta que o goberno anterior a este asunto había feito un reparto no cal eran favorecidas algunha empresa leiteira que ten forte implantación aquí no concello de Mazaricos e se iba a beneficiar dese reparto, ao mesmo tempo íbamos percibir uns cartos e uns canons por estes parques eólicos aquí instalados ou os que se iban a instalar. E resulta que chega este goberno, anula, digamos, este reparto que había de forma ilegítima, como está agora sendo reconocido pola Xusticia, e nos quedamos sin que os nosos empresarios podan xestionar os parques eólicos e sacarlle un rendemento e as empresas daqui non serán beneficiadas por o reparto eólico. Eso sí, agora con o novo reparto son favorecidos empresas de fora de Galicia, de fora de Mazaricos tamén, e nos queren poñer os eólicos hasta na sala de estar. Cousa que se nós nos rebelamos e actuamos de forma contundente, isto vai a pasar. Noutra cuestión que é primordial aquí para nós, o tema do leite, a situación non é nada máis favorable.
Sabemos que é a primeira vez na historia que se paga en Galicia o leite máis barato que en Europa. O leite máis barato que en Europa. E isto ocorre co goberno do PP. Isto pasa porque o goberno mira para outro lado e deixa que as empresas fagan e atún ao seu libre albedrío. Concretamente, non hai que ser moi inteligente nin ter moito raciocinio para ver como fan outros países para evitar esta situación. En Portugal, que está aí ao lado, o goberno portugués sacou das distribución, sacou dos supermercados leite que estaba por abaixo do precio de costo. Isto tamén o poden facer aquí e non o fan. Aquí en España e en Galicia, sobre todo, están entrando leite de Francia fora de cuota. A nós nos obligaron a comprar unha cuota láctea hasta polo valor de €1, o quilo de leite, que ainda non acabamos de pagar, e resulta que agora mesmo nos están invadindo con leite de Francia, sobre todo fora de cuota. Este goberno mira para outro lado. Como di outro, hai moita xente que vota o PP, hai moita xente do PP que está vivindo esta situación, pero, sin embargo, non quere vela, e un día como hoxe, alá se marcharon todos para a Coruña a aplaudirse a Rajoy porque veu aquí a bautizalos e a bendecirlos. Pero a situación é a que é. Non ven a solucionar nada e é máis. Despois de que pase o día 21, a cuestión vai se agravar. E a xente se pregunta, pero se é tan fácil, ou se parece tan fácil, ou como eu planteo, por que eles non actúan? A cuestión é moi clara, e se ve noutros sectores, e tamén neste, que non queira ver. Cando salen dos seus cargos de ministros, de conselleiros, de directores xerais, son empregados non é a palabra, cobran destas multinacionais ou destas grandes empresas. Un cobra de Endesa, outro cobra de Telefónica, outro cobra de empresas multinacionales con moito poder que, cando acaban os seus cargos públicos, estes que nos están gobernando e que nos están fastidiando son favorecidos. Evidentemente, cando un sale de conselleiro ou de director xeral, non se vai empregar unha granxa para muxir as vacas, sino que se vai empregar ou nos Alcampos, ou nos Carrefours, ou Lactalis, ou alguna empresa desa. Isto é así de sencillo e así de triste. Falaba ao primeiro que unha das cousas que a mí máis me ilusionan de Compromiso por Galicia é o tema da regeneración da política. É mesmo aquí en Mazaricos, ao mesmo tempo que parecemos as dúas crises, a crise antes da crise, mas a crise propia, tamén neste aspecto estamos fastidiados. O outro día, fai unha semana aproximadamente, acaba de dimitir o alcalde de Ourense do Partido Socialista e acaba de dimitir o alcalde do PP de Boqueixón, que, por certo, o alcalde do PP de Boqueixón tuvo unha actuacións gloriosas aquí en Mazaricos en tempos pretéritos que non vamos a recordar, pero así foi. E foron obligados a dimitir por estar implicados por menos delitos que é o que está implicado o noso alcalde e o noso teniente de alcalde. Hasta neso somos discriminados. Non nos ten nin sequera en conta para a consideración que lle dan aos políticos noutras instancias darlle aquí. E que é o máis triste de todo que aquí neste povo ainda se asente, que o justifique e que diga pobre xente, que eles non tiñan culpa, eles non querían, foron engañadas, calquera argucia. Pero vamos a ver, non os vemos todos os días o que fan. E non vemos os delitos que están cometendo día a día, que ao mellor non están tipificados, pero que ao fin e ao cabo están delinquindo e actuando contra nós. Se non, decidme, se non é delito o abastecemento de agua que se empezou fai 20 anos, que está sin rematar e que ao día de hoxe están dando agua aos poucos, gratuitamente, a conta de todos. Iso é un delito. É un delito pagar 2 veces pola mesma obra. É un delito darlle a unha empresa eólica casi 1 millón de euros, que despois, cando outra xente que lle exigían a devolución de parte da licencia de obra, se negaron e pleitearon, foron ao Tribunal Supremo e aí ganaron. O cal non había, demostrouse que non había razón para devolverlle casi 1 millón de euros ás empresas eólicas. 1 millón de euros que nos privan a nós de facer cousas e desarrollarnos. Joder, obras como o Pantalán de Arcos, que foi pagado 2 veces, que se está podindo e afundindo, o tema do parque empresarial,
que despois de pelear todos por conseguir unha depuradora, joder, permite que as estén desmantelando porque nunca puseron en funcionamento. O tema da gardería infantil, que ten a cara de decir que se vai inaugurar despois das eleccións, despois de ter gastado centos e centos de miles de euros ali, sin que se viera obra para nada. E vos parece que iso non é delito? Eu, polo que imputan, parece que é unha cousa moi complicada, pero en ningún caso fui para favorecer a ningún veciño de Mazaricos, nin a ninguna empresa de Mazaricos. Fui para favorecerse eles mesmos e a outros. E iso, señores, é delito. Aquí, en Ourense, en Boqueixón. E nós non podemos permitir ter delincuentes que estén gastando os nosos cartos. E o grave tamén é que están facendo negocios utilizando o seu cargo. Vemos o teniente alcalde que está medrando o seu negocio como a espuma a conta de decir que ele é capaz de gestionar non sei que é capaz de gestionar cousas, e a cambio deso fai proxectos que nunca había feito, evidentemente tal cantidad deles, e por outro lado ten esta desfachatez de decir que eles son capaces de gestionar a legalización das traídas de aguas. Pero mirad que cara teñen que nin siquiera, despois de 20 anos, ten permiso para o bombeo do abastecemento de agua de Mazaricos. Non ten siquiera permiso para sacar agua do río para o abastecemento de agua de Mazaricos. Pero, iso sí, se ofrecen como boas persoas, como bons intermediarios, a gestionar as traídas de agua particulares. Cando pasen estas eleccións, non o digo eu, está escrito que van a aplicar un canon pola agua, sea privada ou sea pública. Xa nos acordaremos disso. Pero, bueno, aquí houve unha oposición, hai unha oposición, e dirámonos todos, que fan? Eu, desde logo, ante cousas tan evidentes, tan palabras e tan escandalosas como están pasando aquí, eu non me explico. Publicouse fai un mes ou 2 meses o tema dos salarios dos alcaldes que eran escandalosos. Que, por certo, o salario do noso alcalde estaba entre os máis pagados de Galicia ou de España, relacionando o seu salario co número de habitantes. E resulta que non se tuvo en conta que aquí cobra o alcalde e o teniente de alcalde. O alcalde 55.000 euros e o teniente de alcalde 35.000 euros. 90.000 euros é o que nos costan os dous. Pero que dixo a oposición disso? Que di a oposición cando aquí en Mazaricos se está gastando menos da mitad en inversións en gasto real que en personal. Eso sí, cando había outro goberno se escandalizaba xente por que se gastaba en personal a mitad que se gastaba en inversións. Eu non me explico outra cousa como nos ten os da oposición, tanto uns como outros, para resolver problemas personales ou simplemente que lle faga ilusión e comer unha vez ao ano os vellos. Eu non vou extender moito máis porque aquí Xulia, que é a número 2 pola Coruña, que é profesora na Escola de Económicas, e aquí Manolo, que é un veciño, case veciño noso, sobre outros, que tamén é profesor na empresariales, nos van a contar a proposta que ten como compromiso por Galicia para Mazaricos e para a próxima legislatura. Eu o único que vos digo é, isto hai que cambiarlo, e solamente podemos cambiar nós. Temos que darnos de conta que a forza temos nós co noso voto. E, de unha vez, que se atúe por cabeza, non se atúe por impulsos de a mí me gusta máis un que me gusta máis outro. Os resultados temos aquí. E, como dicen xa varias veces, é triste, pero nos estamos extinguindo. E non estamos reaccionando. Eu creo que ou facemos agora, ou isto vai durar generacións, para peor. Moitas gracias e deixo-vos como Manolo. Bueno, pois, moi boas noites a todas e a todos, grazas por estaros aquí. Antes de nada, tamén agradecerlle a Xa Ramos que, bueno, pois, poder compartir con ele este rebautizo, non? Despois de tantas horas e tanto tempo dedicado á política, e máis solo, con unha vocación e con unha idea, non? De atender ao beneficio de todos, non? Bueno, Compromiso por Galicia xa o comentaba ora Xan, é unha forza política nova, é unha forza política tamén
conformada por xente nova, inda que moitos de nós, como tamén sabedes, vimos de outras organizacións, moitos outros non. E decidimos nun momento determinado que era o momento de emprender un proxecto novo. E era o momento de emprender un proxecto novo porque creemos que iso que está reclamando a sociedade. Nós estamos comprobando día a día, non? Hai un cansancio ao respecto da clase política actual, ao respecto dos tres partidos que nos representan actualmente en Galicia, e nós decidimos no seu momento, tamén atendendo a esa voz, atendendo o que nos di a xente, iniciar un proxecto novo, con todos os seus riscos, porque efectivamente o que estamos é emprendendo algo, moitas veces en os vimbios que teríamos estuáramos no outro lado, pero creemos que é o momento para facelo. Compromiso por Galicia ten tres pilares fundamentais na súa aposta ideolóxica. Algún xa o comentou tamén fai un pouco xa. O primeiro, evidentemente, ninguén é mellor que os galegos para xestionar os problemas e os proxectos dos galegos. Nós entendemos que o autogoberno que temos é a mellor garantía do benestar para os galegos. E por iso estamos absolutamente en contra, claro, de que agora haxa quen entenda que hai que recentralizar competencias e que se xestione a educación ou a sanidade dende Madrid. Nós non estamos por iso, nin o imos estar. Tamén dicimos unha cousa, nós somos nacionalistas, somos galeguistas, defendemos a capacidade dos galegos para decidir, pero a nosa prioridade hoxe en día, evidentemente, non é que Galicia saia de España. A nosa prioridade hoxe en día é utilizar o autogoberno para que Galicia e os galegos saiamos da crise económica. O segundo punto, o segundo pilar fundamental do noso ideario é a defensa do estado de benestar. A defensa dos servicios públicos e gratuitos, educación, sanidade, servicios sociais, porque entendemos que é a mellor garantía para que unha sociedade sexa xusta, este cohesionada e sexa unha sociedade estable. É a mellor garantía, ademais, para que un fillo ou unha filla dun gandeiro, dun mariscador ou dunha persoa que traballou toda a súa vida na terra onde sexa, tiña oportunidades que non tuveron os seus pais, neste caso. E o terceiro punto, a terceira idea tamén, creo que San fixo unha referencia explícita a ela, é a regeneración democrática. Eu creo que estamos vendo casos tremendos donde, efectivamente, a ciudadanía, claro, está vendo que a clase política, unha parte dela, non se está comportando como debería. E aquí temos seguramente un caso evidente. Nós non só defendemos a honradez na actuación política, evidentemente estudirá todo o mundo, pero ademais practicámolo a hora, por exemplo, de confeccionar as nosas listas. Ninguna persoa que este imputada pode estar nas nosas listas. E firmamos ante o notario, ademais, os nosos candidatos, que se en algún momento é imputado algún cargo público de Compromiso por Galicia, ten que abandonar ipso facto ese cargo, independentemente de que despois se teña que defender el persoalmente, porque evidentemente a presunción de inocencia está por riba de todo, pero unha cousa é a defensa persoal e outra é a defensa da institución e a defensa da limpeza na institución pública. Cales son os nosos obxectivos para estas eleccións? Bueno, evidentemente, nós queremos mudar as políticas que se están levando a cabo agora mesmo. Queremos mudar porque nos están levando por un camiño absolutamente equivocado. E iso non o teño que dicir eu, estamos comprobando día a día. Por tanto, nós queremos mudar as políticas e para iso entendemos que hai que cambiar de goberno. Feijóo foi o peor presidente da historia deste país. Non hai un só indicador de benestar, de emprego, que estea mellor que hai 4 anos. Non hai un só indicador. Pero tamén dicimos outra cousa. Nós non dicimos exclusivamente que hai que votalos, ou que hai que paralos, ou que hai que facerles fronte. Nós o que queremos poñer é tamén alternativas, pero que sexan alternativas serias, cribles e realizables. Porque é moi fácil prometer o ouro é un ouro, ou dicir que imos a facer a cambiar o sistema financiero, non sei que outra cousa, facer a revolución, como están dicindo algúns, pero a cuestión non é esa. A cuestión é que nós agora imos a escoller parlamentarios e un goberno na Xunta de Galicia, coas súas competencias, persoas que teñen que xestionar a sanidade pública, a educación pública, etc., etc., ou apoiar o medio rural. Entón, despois, se agora dicimos que imos a facer moitísimas cousas que nada teñen que ver con iso, prometemos o ouro e o mouro, despois chegamos ali, como xa ten pasado, e facemos o mismo que os outros ou peor. E iso nós temos que evitar. E ademais, se estuvemos prometendo agora cousas imposibles, pois seguramente o que estaríamos mentindo.
Nós temos alternativas e temos propostas. E a primeira delas, a primeira das grandes propostas é utilizar as institucións públicas, neste caso a Xunta de Galicia, que é o que está en cuestión, para o que decidimos o 21 de outubro, pois utilizalas para sair da crise. Non vai ser doado, non se pode prometer como prometeu Feijóo, que iba a acabar co paro en 45 días. Eso non é creíble, eso sería unha mentira. Pero sí que temos que utilizar as institucións para que? Primeiro, para cambiar o modelo productivo. Dicía antes Xan que houve un problema nos últimos 15-20 anos, nos últimos 15 anos, que o crecemento económico era un crecemento económico pois moi débil, efectivamente. Estaba basado na construcción exclusivamente e o resto dos sectores, pois, iban trampeando. Bueno, agora, eso estalou e agora resulta que non somos competitivos a nivel internacional. Pois temos que tratar de serlo. Temos que utilizar os recursos que temos na universidade, a investigación que se fai para o medio rural, para outros sectores, para ser competitivos. Temos que utilizar todos eses recursos e nós imos a priorizar iso. Do mesmo xeito que imos a priorizar que a xente nova, que a xente mellor preparada da historia deste país, poida emprender os seus negocios, as súas empresas neste país. E para iso apoyarémonos, se temos a oportunidade. A non nos basta, como algúns están propoñendo agora, o que xa se leva facendo nos últimos anos, que é darlle unha beca de 6 meses a xente moza para que se integre no mercado laboral cando sabemos que despois dos 6 meses volven a estar no paro. Nós temos a mellor xeración de xente moza preparada a historia deste país, como dicíamos antes, e creemos o que hai que facer é apoiar as súas ideas para que emprendan un negocio, porque tamén hai que dicir unha cousa. Moitas veces dentro dos partidos de esquerda eso de emprender sería mal, non? Pero sería mal eso de apoiar aos pequenos empresarios. Sin embargo, todos sabemos que hoxe en día con esta crise, pois un dos sectores que peor está pasando é justamente os autónomos, os pequenos empresarios. As nosas outras propostas que temos, evidentemente, van na liña de garantir o carácter público dos servicios básicos. E, por exemplo, nós estamos propoñendo a eliminación do copago. Non nos parece xusto que paguemos, neste caso, os medicamentos dúas veces. Primeiro por nosos impostos e logo cando imos a coller ou nos recetan algún medicamento. E iso o propoñemos, pero non só dicimos eso, porque iso é moi fácil dicilo. Hai que sacar diñeiro para poder facelo. Nós propoñemos facer unha aposta moito máis seria polos genéricos, pero tamén, por exemplo, polos medicamentos monodose, porque unha das ideas falsas que se estendeu, e por iso se dicía que había que poñer o copago, e que a xente acumulaba, como se foran cromos, medicinas na súa casa. É un dos grandes problemas, ou unha das causas de que iso sexa así, é fundamentalmente que cando o médico che receta unha medicina, unhas pastillas para 5 días, na farmacia o mellor danche unha caixa de 20 ou 25. Iso é un mal gasto, e nós iso temos que tratar de evitarlo. Vamos a tratar de resolver de forma inmediata os pagos pendentes da lei de dependencia, porque é un auténtico escándalo que está pasando en este sentido. Non vamos a dicir que vimos a ampliar non sei a cantos sectores sociais, porque non hai seguramente recursos, pero sí que polo menos aqueles expedientes que están aprobados e que se levan sen cobrar meses, en algúns casos máis dun ano, isos hai que sacalos para adiante dunha vez. E hai recursos, o que pasa é que hai que sacalos. Nós estamos propoñendo, por exemplo, que se eliminen, que se valeiren do contido as deputacións provinciais, porque non valen absolutamente para nada, porque as competencias que teñen agora mesmo as poden asumir os concellos, especialmente os grandes, pero tamén os pequenos, e as propias Xunta de Galicia. E son ata 600 millóns de euros que aforraríamos e que poderíamos dedicar a outros servicios solo en Galicia. Eso é o que nos custan as deputacións, que ademais, resulta que o PP es que quere volver a reforzar. A estas alturas do conto, cando temos unhas autonomías, temos un autogoberno en Galicia, absolutamente consolidadas, resulta que esa entidade que quedou aí colgada do anterior réxime, por eso sí que é unha entidade decimonónica do século XIX, pois resulta que hai que reforzala. Reforzala para que? Para colocar os de sempre, non? Eso é o que parece. En definitiva, nós o que temos é propostas que ao mellor non son revolucionarias, vale? Pero que sí que poden ser realizables. Non imos propoñer o imposible. Propoñemos traballo, facelo o mellor posible, honradez e
propostas cos pés na terra. Todo o demais, bueno, pois é a confianza que nos queirades dar vos. Eu pido-vos o apoio para o 21 de outubro, para Compromiso por Galicia, e deixo-vos a con Xulia Gontín, compañeira na facultade e grande amiga. Moitas gracias. Boas tardes a todos. Agradezo o convite. Teño que confesar que nunca estuvera en Mazaricos, pero, bueno, nunca é tarde. Non sei, un día tampouco como outro calquera para estar por aquí e coñecer, polo menos de pasada, esta zona. Moitas das cousas que vos podo decir xa vos las dixo antes San e xa vos las dixo antes Manolo, co cual eu seguramente vos vou dicir o mesmo cas miñas propias palabras e a forma que eu entendo que vos podo transmitir mellor o que quere Compromiso por Galicia. É certo que nos falamos permanentemente de crise económica, pero tamén somos moi conscientes de que hai unha profunda crise política. Porque é certo que a xente non se sinte representada nos seus diputados, nos seus parlamentarios, non se sinte escoitada e, desde logo, sinte que as decisións que máis lle afectan non se toman nos órganos que democráticamente a xente escolle. Desde Compromiso por Galicia, os homes e mulleres que conformamos e que nos aventuramos nesta nova proposta, coincidimos neste diagnóstico, non? E entonces entendemos que o principal reto que temos por diante, e eu personalmente así o creo, é facer a política de outra forma e implicar máis a cidadanía nas decisións que lle afectan no ámbito político. Eu non creo que a xente pase da política, non é certo que a xente pase da política, o que sí está moi decepcionada ca súa... A mí non me gusta chamar de clase política porque parece que efectivamente é unha clase. O que está moi decepcionados son cos políticos, ca forma de exercer o poder e ca forma de exercer a política. Nos empezamos facendo as cousas de forma diferente. Podemos equivocarnos algunhas veces, pero os podo asegurar que o intentamos. Escollemos os nosos candidatos nunhas eleccións primarias. Ben, xa dimos o paso para diante, xa non podemos darlo para atrás. Xa fixemos primarias unha vez, agora temos o camiño marcado. Fixemos o programa electoral que estamos aquí presentando nunhas jornadas abertas á cidadanía, o cal nos deu pé a discutir posicións distintas, algunhas, os podo asegurar, radicalmente distintas ás miñas, pero iso que consideramos como un exercicio moi bo, porque efectivamente desde ese contacto ca cidadanía e desta conversa ca cidadanía, desde onde nos creemos que debemos construir este novo proxecto político que en ese sentido nos creemos que é moi útil. Neste momento electoral, no que nos creemos, estamos convencidos de que o tripartidismo que supón o PP, o PSOE e o BNG xa non representa a pluralidade que hai na cidadanía, nos queremos recoller o voto de todos eses homes e mulleres desencantados, deses homes e mulleres que entenden que é necesario que as institucións políticas e os políticos funcionen e que estén á altura da cidadanía. E queremos facelo, ademais, intentando construir un proxecto para Galicia, un proxecto para a nación galega que sexamos capaces de compartir a maioría dos galegos e das galegas. Non queremos un proxecto para uns poucos, sino que queremos un proxecto político para a maioría dos galegos e das galegas. Para os empresarios, para as autónomas, para os mozos, para os non tan mozos, para os traballadores. E nos creemos que eso é un dos retos que temos por diante. E por eso entendemos que é útil, porque ademais é unha aposta de futuro. Nós non nos reunimos para esta ocasión do 21 de outubro. Nós, efectivamente, iniciamos unha aventura moi conscientes do que estábamos facendo e vimos aquí para quedarnos. Vimos aquí para construir ese proxecto, non unha proposta só para o día 21, sino para seguir avanzando na construcción dunha nova forma de facer política. A miña primeira idea, a miña primeira mensaxe, polo tanto, é querer trasladarvos a vos que nos entendemos que Compromiso é acción política daqueles que están moi decepcionados cos políticos que fan dos seus programas papel mollado, daqueles que fan os programas e que nin eles mesmos creen, daqueles que se indignan ante falta de coraxe política, efectivamente, porque hai partidos atrapa todo, donde din a cada quen o que quere escoitar co único objetivo de conseguir votos, conscientes de que non van poder facer casi nada do que promete. Nós por eso utilizamos o de compromiso
porque nos comprometémonos a facer o que dicimos. Ese é un compromiso firme, que todos asumimos, individual e personalmente. Claro, eso sí que, efectivamente, pensemos moi ben o que dicimos. E por eso facemos propostas, ou intentamos facer propostas que os pés chan todos na terra e cribles. O cal non significa que non se sean ambiciosas. O poden ser, e incluso radicais, e incluso revolucionarias, pero en todo caso que se sean cribles. Nos poderíamos propoñer, por exemplo, que os permisos de maternidade e paternidade foran similares aos que hai en outros países da Unión Europea. Poderíamos. Esa experiencia está aí. E nos países escandinavos teñen 2 anos de permiso de maternidade, pero discutindo, porque efectivamente, se algo ten de bo iniciar proxectos, e supoño que moitos que iniciatedes na vosa vida proxectos, o bo de cando se empeza é que se discute moito. Se discute, estamos de acordo algúns, outros non, pero todo ese proceso é moi enriquecedor. E discutimos efectivamente, recordas, Manolo? O de que proposta podíamos facer real sobre os permisos de maternidade e paternidade para avanzar na posibilidade real de conciliación entre a vida persoal e a vida laboral. Efectivamente, os 2 anos que se poden propoñer en Suecia non son extrapolables e non podemos propoñelos porque estamos falando de unha legislatura, é dicir, de 4 anos. Eu non digo que dentro de 8 ou 10 teña que ser así, pero para os próximos 4 anos non é crible, porque eso, amigos e amigas, o único que iba a derivar era un problema maior todavía para as mulleres para conseguir traballo. Porque, efectivamente, as mulleres teñen moitas trabas para acadar traballos. Todos sabemos que a pregunta de si te vas a ter fillos, te vas a quedar embarazada, desparella, sempre está por aí. E, polo tanto, hai que andar pouco a pouco, avanzar no camiño, pero que non supoña unha traba, neste caso, para as mulleres. Por iso nos propoñemos duplicalas. Efectivamente, é bastante ambicioso. E queremos que se dupliquen os permisos de maternidade e paternidade. Poderíamos propoñer que se podíamos poñer no programa, eliminar as listas de agarda, os tempos de espera, que lle gustan chamar os profesionais sanitarios. Pero tampouco o poñemos. Por qué? Pois porque nós conversamos cos profesionais do ámbito sanitario e nos din que non é posible eliminar os tempos de espera, pero que hai moitas cousas que facer, empezando por dedicar os recursos necesarios para ir amortiguando o problema, sendo conscientes de que as políticas de choque que se desenvolveron en épocas anteriores non funcionan. Supón un gasto moi forte para a sanidade pública, pero ao final despois o problema volve a aparecer meses despois. Por lo tanto, pensemos ben o que haxe que facer, busquemos a complicidade de todos os profesionais de sanidade e avancemos, efectivamente. Se poden facer cambios de área sanitaria cando os pacientes así o queren. Hai unha serie de cousas que efectivamente se pode avanzar e que podedes ver no programa. Por que vos insisto neso? Porque eu teño para min que un dos principais problemas que ten a cidadanía é que non se cree nada, pero porque os políticos, efectivamente, dos partidos políticos grandes, minten. Porque únicamente se interesa gañar votos. Entonces fan a política da mentira para gañar votos. E a xente, que afortunadamente unha inmensa maioría da xente está educada en democracia, vive en democracia, eu non me criei en democracia, pero sí vivín en democracia. E, polo tanto, xa temos un nivel de exigencia democrático mínimo. E o mínimo é que non nos tomen por parcos. E o mínimo non é que Feijóo non nos minta permanentemente sobre os seus logros, que non nos minta permanentemente sobre o que había no ano 2009, que non nos diga, por exemplo, e isto permitido que vos lo diga, pois porque somos da Universidade dos dous, que aprobou a lei do sistema universitario galego, porque é falso. É falso, está no Parlamento, pero nunca se aprobou. E iso dixo outro día no debate e se quedou tan ancho. Lástima que Pachi, que estaba con el, non lle dixera, oye, estás mentindo, porque non é certo. E ese é un dato obxectivo. Moitos outros máis tamén son obxectivos. O cal me dá pé a introducir outros problemas que tuvemos nesta legislatura recente. Feijóo ten un balance desolado. O ten. Si no ano 2009 hai un 12% de paro, agora hai un 21% de paro. Certo, estamos en crise. Certo, iba a haber destrucción de emprego. O houbo na economía europea e na economía española. Pero é que o problema é que a destrucción de emprego foi moito máis alta en Galicia que no conjunto do Estado español. Pero moito máis. Por lo tanto, a xestión de Feijóo nese aspecto, demoledora. Dixo que iba a acabar cos problemas da lei de dependencia. O decía Manolo.
E se lembrades, naqueles anos, ao ano 2009, era un tema moi candente, porque día sí, día no, nun periódico de referencia deste país, nos sacaban casos sangrantes, de xente que estaba sin evaluar, de xente que estaba en situacións dramáticas. É certo que había aquel problema, e é certo que 4 anos despois, Feijóo non solucionou absolutamente nada deso, sino que demanda o seu goberno amigo, Rajoy, en maio deste ano, igual me confundo no mes, sacou un decreto conforme o cal se reducen as cuantías da lei de dependencia e se reducen ademais o abano de situacións que recolle a lei de dependencia. Iso foi o que fixo un dos logros que el pode decir 4 anos despois. Que é o único que dice que fai? Que tuvo déficit niquelado, que dixo Pachi no debate do Lux. Efectivamente, é o seu único aval. Pero que tampouco, ahora resulta que ni eso debe ser demasiado certo, porque ahora o Consello de Contas ya acaba de sacar os colores, porque resulta que hai 400 millóns de euros por aí, que non se sabe se eran de 2010, de 2011, bueno, é dicir, que nos venderon que Feijóo era un moi bo xestor, e aparte de ter o triple de débeda que tiñamos hai 4 anos, pois resulta que tampouco parece ser que fora tan bo xestor. Isto para min é preocupante, ¿no? Porque é certo que todos temos a idea de que os partidos da dereita son orden e xestionan. E, bueno, eso é o que nos vende. É preocupante que non o sexa, pero o máis preocupante, o que a mí máis me preocupa de Feijóo e do goberno do PP, pero que personaliza en Feijóo neste momento, porque el representa eso máis que nunca. O máis que me preocupa é que non teñen un país que gobernar, porque eles non creen neste país. Teñen unha administración que xestionar, o sea, son tipo contables, tipo xestores, pero eles non son gobernantes, porque non creen que teñan un país para gobernar, eles simplemente teñen un territorio con unha administración que deben xestionar. E nos consideramos, e bueno, eu creo que ese balance, esa é a realidade da política nos últimos 4 anos en Galicia. Eu vos decía antes que votar a Compromiso era un voto útil, porque ese é o balance que podemos facer nos últimos 4 anos, porque hai xente moi desencantada, porque teño a impresión de que entre PP, bueno, que entre os partidos tradicionais está mudando o voto entre eles, pero que non son quen de recoller ese voto desencantado, e nós creemos que é necesario facer un esforzo para recoller ese voto desencantado, porque o certo é que con este balance desolador de Feijóo, a oposición non foi quen de facerlle ver á cidadanía que isto iba mal e que íamos a peor. Por iso nós creemos que o voto do Compromiso por Galiza é útil. E creemos que é necesario, precisamente, porque é tamén imperioso avanzar no autogoberno. E xa o decía Manolo, e non me vou extender moito máis. Sí que, efectivamente, sí que temos que exercer as nosas competencias. Porque como Feijóo non ten país, pois tampouco ten por que exercer competencias. Entonces hai moitas competencias que está sin exercer e que se poden exercer, pero que se pode ir a máis, porque se pode modificar o marco legal no que estamos e non pasa nada, porque se pode discutir, en política se discute, en política se chega a acordos e se chega a consenso. Porque podemos crear unha agencia tributaria galega para gestionar os nosos impostos. Porque podemos introducir un sistema de financiamento autonómico, novos criterios de corresponsabilidade fiscal. Podemos facer moitas cousas. E en Compromiso por Galiza somos moi ambiciosos. E neste momento ser ambicioso é ser revolucionario. E é así, defender o estado de benestar neste momento é revolucionario. Defender maior capacidade de autogoberno neste momento é revolucionario. E defender que Galiza é unha nación europea, na Europa dos povos e da cidadanía, que ten que tratar de tú a tú as resto das nacións europeas e estar ali onde se toman as decisións que lle afectan tamén é revolucionario. E iso é o que queremos facer un Compromiso por Galiza, eso sí, cos pés chantados na terra, e sabendo onde vimos e na realidade que temos. Bueno, eu pouco máis vos quero decir, porque moitas cosas a dixo, permitide que lle a chuleta, porque aparte son moi miope e non vexo ben. Entón teño que coller os papeles. Pero sí que hai unha cuestión que nos queremos moi importante, non? E é ese novo modelo de desenvolvemento social e económico que hai que poñer en marcha. Non se fixo cando se podía, e iso é responsabilidade, e é certo, do PP e do PSOE, porque naquel momento os pingos beneficios dun sistema baseado no rápido crecemento da construción que beneficiaba a moitos, bueno, pois ninguén foi capaz de decirlle vamos a utilizar isto para
construir outro modelo diferente, e nos creemos que o noso modelo de crecemento ten que ser como do conxunto da Unión Europea, e non somos nada originais neso, baseado no coñecemento, na innovación, no emprendemento, na creatividade. Temos moitos mozos moi ben preparados. E o despilfarro real que non nos podemos permitir é que todos esos mozos, a toda a súa capacidade, non sexa aproveitada para o ben do país. Eso sí que é un despilfarro. Houve moitos despilfarros en infraestructuras, pero maior que todo sería precisamente que a nosa mocedade, que está tan ben preparada e que ten ganas de facer cousas, ou debería telas polo menos, pois non se saquen de poder contribuir ao desenvolvemento de Galicia. Eu creo que e se me permitides que os fale así en clave absolutamente personal, eu non alcanzo a ver, non son capaz de albiscar cal pode ser o efecto dentro de 20 anos de unha xeneración que o 40% da xente con 30 e tantos anos non ten onde empregarse e onde subempregarse, porque antes se subempregaban, polo menos. Entonces eu teño atopado licenciados ni empresariais traballando en sitios máis diversos, pero que ahora nin eso. Dentro de 20 anos, que país imos ter se non poñemos medidas rápidas e eficaces para cortar esta sangría? Manolo falaba algunha delas, efectivamente hai que facer unha aposta pola mocidade. Eu lle digo aos mozos, se me permitides, que non hai moitos aquí, mozos. Vos xa que sodes moitos mozos, pero mozos. Eu lles digo sempre, mira, tedes que coller polas riendas, porque nós vos trouxemos hasta aquí, para o bo e para o mal. Houve xeneración que trouxo a democracia. Certo, trouxo o sistema sanitario universal, que non o había no ano 81, Pensemos que era de tal, pero foi no ano 82 onde se implantó o sistema sanitario universal. Se fixo un sistema de educación pública de calidade. Efectivamente, agora funciona como igualación social, pero cando eu iba ao cole, vos podo asegurar que os que iban a pública eran unha cousa e os que iban a privada eran outros, os concertados eran outros. Agora non. Agora o sistema de ensino público funciona para todos. Para os que teñen un nivel de renta razonable, para os que teñen un poquito menos, para os que teñen un pouco máis, porque o sistema público funciona, e funciona como igualación social. E todo eso se fixo con unha xeneración que estades moitos vos aquí, onde non había tantos fondos, onde non había, ao que había moito traballo. E desde ese esforzo que se fixo unha xeneración anterior, non só temos moitas cousas. Eu apelo a esa capacidade que teñen os galegos para construir a Galicia que tuvemos ata agora, dentro de Galicia e fora de Galicia, porque temos un montón de xente fora de Galicia que construí moitos proxectos empresariais e de outro tipo fora de Galiza. Eu apelo a esa Galiza para construir tamén o futuro de Galicia. E creo que é necesario que todos seamos conscientes de que necesitamos poñer entre todos os esforzos para que así sexa. E isto en términos electorales significa que non pode volver a ganar Feijóo. É así, non pode ganar Feijóo. Temos que impedir que Feijóo volva a repetir unhas eleccións, porque efectivamente el apela, ou el lle gusta decir isto de que oyó el caos, por esta referencia de todos os partidos e estas cousas, non? Cando que realmente é un pouco na desgracia, unha gran desgracia, é que ele é o caos. Ele é o caos para este país. Por iso eu vos pido que dedes argumentos a todos os vosos veciños, ás amigas, aos amigos, a todos a quenes podades chegar sobre o necesario que é que non gane Feijóo nestas eleccións, que nós queremos un cambio de políticas, que vamos a estar aí promovendo ese cambio de políticas para que Galiza teña o futuro que se merece, Galiza e os galegos e as galegas. E pídovos que votedes a compromiso, porque en este momento é a mellor ferramenta, o mellor instrumento para que eso sexa posible. E vos das gracias por escoitar. Convidarmos a un viño que gustosamente o facemos, xa que vos estives hasta aquí. Se queredes que comentemos algunha cousa ou preguntar algo, o de outro nós tamén estamos para escoitar, senón vamos a un viño e O podemos falar tomando viño tamén. Tamén, efectivamente.